Parabéns. Te amonos parabéns por estarmos agora aquí, chantadas entre o mar e a cidade, entre o mar e a Coruña, a nosa cidade. Alegrémonos. Estamos a escribir un acto histórico, un fito na Coruña. Non o duvidedes. Como outros actos e outros fitos levados a cabo na nosa cidade por persoas e grupos que, como nós, eran conscientes do momento que estamos a vivir. Esta é a nosa presentación colectiva diante da cidade e diante do mar. A presentación da marea que formamos, que xa chega e que ven para quedarse. É a presentación dunha marea de dignidade, de coraxe, de imaginación, de orgullo e de igualdade. É a presentación de xente empeñada en devolver a xente o que é de todas, pero que unha minoría nos está a roubar. E de todas é facer da nosa cidade unha cidade de iguais, e ímolo facer. Non será aínda unha cidade perfecta, pero será unha cidade virada cara ao 99%, virada cara a meirande parte da xente, unha Coruña que porá diante dos seus ollos a aquela xente máis empobrecida e máis necesitada. Sabemos que este sistema non deixa de crear inxustiza e desigualdade. Que os recortes nos servizos públicos, deseñados por unha minoría auditado do poder económico, os estamos a padecernos o 99%. Que coa excusa da crise se están a multiplicar a emigración, o desemprego e a pobreza, e que somos maioría as que pensamos que xa é dabondo, que chegou a hora de cambiar as cousas dunha vez. Na Coruña sabemos ben o que é ser unha cidade de mareas vivas. Por iso queremos sumarnos á rebelión democrática que ven. Esa marea que despois de percorrer as rúas se propón agora poñer as institucións ao servicio da xente. Queremos apropiarnos das ferramentas necesarias para combater a desigualdade e construir unha cidade e un país distintos. E imos comezar pola Coruña, porque a coñecemos e porque imaginamos doutro xeito. Merecemos unha cidade sen corrupción nin desafiuzamentos. Unha cidade libre de especulación. Unha cidade para as persoas, para a convivencia e a realización individual e colectiva. Non un escaparate. Unha cidade sen complexos, acolledora e á vez orgullosa da súa lingua e da súa cultura. Unha cidade sen exclusións de ningunha clase. Unha cidade a medida dos e das de abaixo. Non estamos sós nin soas. E tampouco acabamos de chegar. Precédennos movementos plurais e moitos anos de movilización e organización dende abaixo. Pero o pulso popular e a urxencia da época indican que chegou o momento de facelo. Podemos gañar e recuperar María Pita. Pensamos que é o momento de abrir un proceso que consiga sumar forzas de cara ás eleccións municipais no ano vindeiro. Necesitamos un espazo de confluencia no que caibamos todas e todos arredor dun desexo común: acabar coas políticas ditadas polas élites e o poder económico e rescatar a democracia secuestrada polo bipartidismo tamén no ámbito municipal. Propoñemos iniciar un proceso barrio a barrio que vaya máis aló dos nomes propios, dende a diferencia, pero con xenerosidade. Construir un espazo liberado dos grillóns da vella política, baseado no protagonismo da xente. Procurar un novo xeito de organizar a vida en común, honesto e transparente, construído pola cidadanía, ao servicio da cidadanía e baixo control da cidadanía. Un ciclo radicalmente democrático e participativo, sen peaxes e con capacidade para ilusionar a maioría social, todas e todos nós. Chegou a hora da marea atlántica.
e ti tamén ventas a marea. Supoño que os que estades aquí asinaches, pero se non asinade, por favor. Bueno, e eu personalmente, ¿no? Como, bueno, se chamo Paula, vivo aquí na Coruña, e, bueno, firmei e asinei este manifesto porque, bueno, porque fixen unha leitura, pois, un pouco desde a miña situación, ¿no? Como persoa, o meu lugar no tecido social, digamos, ¿no? Entón, pois, só sei que todo se mide en estatísticas e que aquí na Marea xogamos co esta idea do 99%, ¿no? Pois eu me sinto, así xogando con esas ideas estatísticas, sinto-me parte dese 99% que non son élite e que está a sufrir todo o que di no manifesto, non? Toda esta situación de precariedade, de roubo, de pobreza, etc. Tamén me sinto parte de outros porcentaxes, non? Digamos que atravesan uns aos outros, non? Porque, por exemplo, sou unha muller, entón son parte dese máis de 50% que tamén ten sido sempre as mulleres excluídas da cidadanía, non? Que é un concepto que agora queremos recuperar, sempre precarizadas, seguimos agora precarizadas ainda máis. E despois tamén estou, son parte de outro porcentaxe ainda máis pequeniño que o das persoas con diversidade funcional, vale? Sabedes, no meu caso concreto é diversidade funcional psíquica, aquí o coco. Entón, desde ese lugar, o que estou é, estiven nesa sector da sociedade que é a das excluídas, as excluídas, non? Entón, claro, de repente vexo este manifesto, non? Que bueno, non? Que di que hai que, bueno, que isto é unha marea cidadá, non? Fala dun concepto de cidadanía, no que estou eu aquí, que a mí me convidan a asinar unhas compañeiras queridas, me convidan a asinar este manifesto, e eu vexo este concepto de cidadanía que pode ser por primeira vez non excluinte, que pode ser por primeira vez realmente aberto, realmente participativo, e realmente onde podamos facer unha cidade de todas e para todas, ¿no? Onde pode estar eu tamén, ¿no? Desde ese porcentaxe pequeniño. Entón, pois, non teño... E, bueno, e unha cousa máis que quería decir é que eu, polo feito de estar na porcentaxe esta pequeniña das persoas con diversidade funcional por cuestións psíquicas, ¿no? Pois que, o sea, que, vale, podes pensar que es que estou nunha minoría, pero que resulta que esta crise que nos zaca a todas e a todos, ¿no? O que fai é poñernos a todas en risco de que esta situación a pasemos cada vez máis xente, ¿no? O sea, tamén nos coloca a todas en risco de estar, fai que esa porcentaxe pequeniño se poda facer cada vez máis grande, ¿no? Que todos estamos sempre en risco de quebrarnos, de rompernos, de perder o equilibrio. Entón, bueno, por todas estas razóns, pois aquí estou coa ilusión de que esta vez sexa outra forma. Que é a Marea Atlántica? Non é ningún partido, ningunha negociación entre cúpulas. É un proceso de participación, empoderamento, cidadán, que pode dar lugar, se se dan as circunstancias, a unha candidatura ás eleccións municipais do vindeiro maio. É un proceso aberto, de suma, que está comezando, agora mesmo, neste momento. Hai unha maioría ilusionada en poder participar da vida política, en tomar as riendas das nosas vidas. Digamos que hai un desexo que se pode sentir. Nos queremos organizar ese desexo. Por que estes primeiros e primeiras asinantes? Pois como unha chamada simbólica ao 99% desa maioría ilusionada e con vontade de cambio, que sería o suxeito político deste proceso. Trátase como dun corte transversal, plural e o máis amplo posible da cidadanía ligada á Coruña, como tamén nos comentaba, non, Paula, que falaba agora un pouco deste 99. Cando decimos cidadanía, referímonos a ela sen exclusións, porque queremos unha cidade na que podamos convivir todos os colectivos, persoas migrantes, persoa con diversidade funcional, nenas e nenos, vellos e vellas, mulleres, que como tamén dicía Paula, somos máis do 50% de ese 99%. Queremos o poder para decidir sobre as nosas vidas e sobre a nosa cidade.
Queremos unha cidade que non destrúa as zonas verdes. Queremos poder facer uso do espazo público que nos está sendo arrebatado a golpe de cemento. Probadelo, é así moi visible, que a coñecemos todas a Torre de Hércules. Nos gustaría que a súa luz puidese alumear en todas as direccións e non é posible. Con todo o que lle puxeron diante, non é posible. Queremos unha cidade amable, acolledora, onde nos apoiemos mutuamente e cuns servicios públicos de calidade, educación, sanidade, servicios sociais, cultura, fuxindo desa cidade do espectáculo. Esa cidade escaparate, cidade marca, artificial, cidade dos centros comerciais que nos impoñen os seus ritmos, os seus horarios abusivos e que nos impoñen tamén o mercado fronte á vida, fronte á saúde. Queremos unha cidade que respete a súa memoria, que non a destrúa. Por iso tamén estamos hoxe aquí, na Ribeira do Cómaro, xunta un barrio mariñeiro. Non queremos unha cidade que se pecha ao mar, por iso somos Marea. Non queremos a cidade do chabolismo, da Ponte da Pasaxe, das Rañas ou do Portiño. Non queremos que os cartos de todas e todos os leven uns poucos e unhas poucas. Non queremos hipotecarnos. Non queremos gastar 21.000 euros nun dos bancos do Parrote, cando eses cartos, con eses cartos, comen 47 nenos e nenas durante un ano na gardería. Non queremos... Non queremos unha cidade con 22.000 persoas sen emprego e sen ningún ingreso, nin co 20% da poboación por debaixo do umbral da pobreza, ningunha cidade con 24.000 vivendas baleiras. A Coruña... Coruña ten competencias e capacidade para dar emprego, vivenda e protección social. Só hai que querer distribuir a riqueza. Só dicir para rematar que queremos tomar María Pita. Queremos tomar María Pita e poñela de novo ao servicio da xente. Pero isto nunca será suficiente. Cada rúa, cada barrio, cada praza ten que ser María Pita. Temos unha cousa clara. O grupo de xente que tivo a... que tivo a Routo para darlle o pistoletazo de saída a este proceso, estamos convencidos de que vivimos nun tempo político novo. Un tempo político que para nós é tremendamente ilusionante. E que consideramos que é un tempo político onde o protagonismo na toma de decisións ten que estar nas persoas, en todas as persoas, e non nas cúpulas dos partidos. Por eso o que vos presentamos hoxe é un proceso. Non é unha plataforma de organizacións, non é unha fronte ou suma de siglas. Perdón. Digo que o que presentamos hoxe, así sí, é un proceso. Non é unha plataforma de organizacións, non é unha fronte ou suma de siglas ou calquera outra estrutura rígida e definida. En este proceso só teñen cabida as persoas. Non caben organizacións sociais ou políticas que podan cooptar ou tentar controlar o proceso. Polo menos, agora. Por suposto, tampouco son benvidas as persoas que ocuparon cargos de responsabilidade na nefasta xestión desta cidade. Queremos organizar o desexo, abrindo espazos de construcción que axuden a enriquecer o proceso, abrindo a participación á cidadanía e garantindo a pluralidade. A nosa proposta organizativa é unha proposta básica, así queremos que entendades. En proceso de construcción colectiva, e tenta responder aos condicionantes que veño de plantexar, non? Si entramos máis en detalle, por un lado, propoñemos a creación de grupos de traballo que organicen e dean resposta ás múltiples tarefas que fan a Marea posible. Algúns destos grupos xa están funcionando, pero estos, os que xa funcionan, e aqueles que consideremos entre todas que sexan necesarios, terán que ser obxecto dunha fonda revisión colectiva. Por outro lado, e esta figura nos parece importantísima, queríamos lanzar a figura, eso, o ente das mareas. Mareas que poderán ser barriais, pero tamén sectoriais ou temáticas, en temas como a vivenda, a mobilidade, a exclusión social...
todos los temas eso, tantos otros que trataba Vanessa. Estos serán espazos de encontro, de acción y reflexión, donde la gente se juntará para enriquecer el discurso y tratar propuestas y problemáticas sobre estos temas, incluso zonas de la ciudad, ¿no? Por eso hablaba de barriáis. Serán espacios de confluencia de la ciudadanía, organizada o no. Si entendemos que las entidades sociales, incluso las formaciones políticas, tienen mucho que decir por la bagaje que tienen, por la experiencia que tienen y mucho que aportar, lógicamente queremos contar, creemos que tenemos que contar todas con esa experiencia y esos conocimientos. Estas dos fórmulas que os comento, tanto de los grupos de trabajo como de las mareas, confluirían en lo que llamamos a marea viva, que sería un encuentro, una especie, un proyecto de foro ciudadán que tendría lugar en outono de este año. Bueno, los plazos que manejamos, lógicamente, son tremendamente urgentes. Como os decía, esta marea viva, pues eso sería un encuentro físico donde a partir de toda la información, de todos los datos recogidos a través de las mareas y de los grupos de trabajo, elaboraríamos entre todas y de manera colectiva un proyecto de ciudad. Un proyecto de ciudad para ese 99%. Previamente a esto, pensamos que es básico, es muy necesario, que el proceso quede validado, que quede legitimado, y de alguna manera pensamos que podría ser simbólico que a validación do proceso fuera a través de asignaturas, ¿no? Propuxemos después de un debate que o 1 de octubre houvese 2.500 asignaturas, nos parecía suficientemente representativo como para considerar que a ciudadanía da Coruña sí confía, sí cree en que este proceso debe de elevarse a cabo. E máis nada, decirvos que lógicamente, como podedes entender, é necesaria a participación de todas para que isto saia adiante. Vai a ser necesario que todas poñamos en riba da mesa o que sabemos, o que queremos e o que non queremos, e que discutamos con moita xenerosidade. E bueno, informamos tamén de que temos a idea de convocar próximamente, non sabemos cando, pero bueno, a primeira marea. E con isto, bueno, eso, podedes seguir o proceso na web, a través das redes de confianza, coa xente eso que vedes aquí, moitos nos coñecemos, bueno, hai maneiras, eso, intentaremos tamén chegar a rúas dunha maneira analóxica. Pero bueno, que si queredes unir pues, de una manera más participativa a Marea, pues sodes benvidas. Estamos en un almeiro, ¿no? Utilizouse a imaxe da espiral do círculo, da célula mai, ¿no? Realmente temos tamén a forma dun almeiro. O mar, a profundidade mariña, divídese sobre todo, para quen a coñece ben, para as entes do mar, divídese en dous espazos contrapostos de psicoxeográficos, digamos, que serían, por unha parte, por unha banda, están as marcas de medo, as marcas do medo. Por aquí hai algunhas marcas de medo. Están no mar e máis tamén arriba, non? Se vedes este carallo de skyline, pois realmente podemos interpretalo como un exemplo de violencia catastral, ¿no? Un termo que penso que define moitas das actuacións bárbaras que se fixeron aquí, ¿no? Esa violencia catastral que, mentre se facían discursos de un coruñesismo extremoso, exultante, a luz do día facíase, procedíase a facer esa violencia catastral contra o máis querido e o máis simbólico de nós, ¿no? Ben, entón, estamos, decíamos que había eses dous lugares psicoxeográficos no mar, que a marca do medo, que son os lugares do esquilme, os lugares onde mesmo se utilizou dinamita para rematar coa vida, outros medios posteriores,
coa pretensión de facer Copacabana, pois tamén acabaron creando marcas de medo no mar, non? Con un recheo, xa sabedes, improcedente completamente. Pero ben, o contrapunto, o outro lugar submarino, que é realmente a onde está a razón de ser a célula mai de Coruña, non? A natureza, o ADN coruñés desta paisaxe, desta xeografía, serían os almeiros. Os almeiros, que son os lugares de cría, de cardume, os prados de luminarias baixo mar, os lugares de vida. Entón, esta marea non comezou de cero, non comeza hoxe, realmente recomeza. Unha marea que ven de lonxe, de moi lonxe. Quen nos gobernan, quen nos malgobernan, están a traizoar a súa cidade, presentándose sempre con ese, digamos, trase rancio dun presunto patriotismo local. Realmente, na práctica, están a traizoar a súa cidade, a traizoar esa tradición. Dicía Walter Benjamin que había que reivindicar a palabra tradición, pero o xeito de reivindicala era quitarlla das mans a quen a tenen secuestrada polo conformismo, es decir, a esa asociación errada que se fai entre tradición e conformismo, non? Nos temos outra tradición, por iso esta marea ven de moi atrás, ven de moi atrás. É unha das peores, digamos, pestes, que doenzas que están a estragar esta cidade é justamente a desmemoria. Todos sabemos que somos o que lembramos, mas tamén somos o que esquecemos. Ese traballo de couza, de rilar a mellor memoria da cidade, o que dá lugar, entre outras cousas vergoñentas, é ao baleiro, a crear o baleiro, a un desafiozamento moral, a unha suspensión das conciencias. E así temos que soportar como ignominia que nos espazos nos que nos movemos teñan nomes como General Mola, é dicir, nomes de criminais, non? Como General Mola ou General Sanjurjo, non? E din, non, es que é historia. Eso, o que é unha falta de respecto absoluto aos vivos e aos mortos, non? Non podemos soportar moito máis tempo iso, non? Eu penso que aí se justifica mesmo a acción directa da cidadanía para quitar esa ignominia de aí, non? Claro, o baleiro, cando se produce baleiro, cando se crea baleiro, o que adoita pasar é que entran cousas ruins, cousas malas, non? Por iso é tan importante a memoria. A memoria ten esa condición de almeiro fértil. A memoria ten máis que ver co presente, co futuro, e, por suposto, con ese vínculo de leite que hai con un pasado honorable, non? Si están a traizoar esta cidade, nos a Coruña non naceu dun castelo, dos arredores dun castelo, dunha fortaleza, como moitas cidades, non naceu dunha batalla, non naceu dun mosteiro, non naceu dun sepulcro. Se cadra a máis atinada definición que hai desa primeiro berce de Coruña é cando Otero Pedrallo decía: a Coruña era un niño, un bravo niño de xentes que amaban o mar. Ese niño, os niños estaban aquí, estaban nesa parrote de Ikea que implantaron agora. En fin, eu pensaba niso, non? Nese primeiro niño bravo, de xente libre, de xente que amaba o mar. Como decía Baudelaire, se es libre, amarás o mar. Mar e liberdade están íntimamente unidos nesta cidade, non? Hai uns días, en maio, por este mesmo espazo, eu ia paseando e vía uns letreiros
que decían San Juan is back. Y sentíame realmente como una especie de pesadelo, ¿no? Iba caminando y decía, a mente, a misma mente estaba respondiendo y decía, yes, San Juan is back. San Juan is back, but Negreira and Company must go home. Go home, Negreira, go home. Negreira, go home. Negreira, go home. Mesmo había una subordinada xa moi popular que dicía with the pertorella behind the orella. En fin, esta marea ven dese niño bravo de pescadores, esta marea ven efectivamente do faro ese, que xa era un lugar anteriormente, digamos un templo atlántico, non, de referencia para todas as travesías, ese faro que efectivamente da luz, non discrimina na súa luz. No escudo da cidade houve un tempo alrededor da República en que se incorporou, da Primeira República incorporaron o libro, o escudo da cidade estaba na cima da torre, fundíndose coa luz, estaba o libro. Eu penso que temos que recuperar esa icona, ese libro, devolvelo ao escudo da cidade, non? Esta marea ven, porque esta marea ven, por exemplo, do gran obradoiro de iluminadores que había na cidade vella, de iluminadores coruñeses, xudeus, que fixeron esa maravilla que se chama Biblia de Kinnock, o Biblia de Coruña, o Biblia de Kinnock, que está agora en Oxford, non? Esta cidade tivo un papel fundamental, esta marea ven de Roi Sordo e dos irmandiños, os artesáns, da xente traballadora de Coruña, da xente libre de Coruña, que protagonizaron a primeira revolución democrática do medievo, ¿no? Esta cidade teríamos non tantos chanzos que lembrar, pero eu penso que hai un determinante que está vivo aínda, está no tecido da cidade, e que a primeira loita reivindicativa por dereitos sociais, laborais, por unhas condicións dignas de traballo de plena actualidade, foi tivo como escenario a Coruña, e foi protagonizada por mulleres, polas mulleres cigarreiras e misteiras, que son a grande honra desta cidade, a grande honra desta da nosa historia, ¿no? Eran mulleres que só pensar que cada grupo delas, unha dúcia ou dez, pagaban a unha moza para que aprendese a ler, para que rompese a ler, como se dicía popularmente, e ali estaba esa moza lendo a Dickens, a Émile Zola, a Balzac, e formaban parte tamén da psicoxeografía da cidade, da cultura da cidade, eses libros, non? Tan comprometidos. Esta é a marea das Irmandades da Fala. É a marea das Irmandades da Fala, que tiña unha característica moi singular en Coruña. Noutras partes había unha, digamos, misoxinia, un despiste descomunal, e non admitían a presenza de mulleres. Irmandades da Fala da Coruña estaban non só en igualdade de oportunidades, sino que había máis mulleres que homes, que deu lugar ese almeiro, deu lugar a agrupación de mulleres republicanas, que era a agrupación máis grande que había daquela en España, tamén ao que se chamou Mulleres Libres, non, de espírito libertario. Esta é a cidade, esta marea ven de todos esos ateneos e bibliotecas populares, digamos que non tiñan consellería que estragara o traballo.
Consellería de Cultura, que xa sabemos que aquí a Consellería de Cultura ten como característica principal espallar o dereito á ignorancia, ¿no? Entón, estaba esa maravillosa rede, ¿no?, de, que tiña como centro Serminal, con nomes maravillosos como Resplandor no Abismo, Envisma, como Antorcha Galaica do Libre Pensamento. Estaba esta marea ben das escolas racionalistas inspiradas en Ferrer y Guardia, da primeira escola íntegramente en galego que existe en Galiza, que existiu, que impulsada por o Grupo Nós e por Ansel Casal, non? Aquí mesmo na Praza de María Pita tiña a sede esa escola de nenos e nenas. Ben, eu con algunhas cousas non podo menos que emocionarme, non? Pero chegamos a un intre, todos sabemos o que foi a República para a Coruña. Aquí mesmo, na Praia de Riazor, hai unhas fotografías que eu descubrí tardíamente. Outro día aparece, grazas a unha persoa da Comisión da Memoria Histórica, había unhas bucetas, dornas, non? Pero unha das bucetas, unha das barcas, chamábase Liberta. Ves o nome ali? Liberta, non? Un imagina que todas esas bucetas, todas esas dornas eran libertas. Había outra barca que coñecín hai tempo nunha na biblioteca, facendo unha pescuda na Biblioteca Nacional, que era unha barca das misións pedagóxicas, que era unha barca biblioteca, que chamábase Pindo e que viña percorrendo toda a Costa da Morte, porque a Costa da Morte comeza aquí, e viña percorrendo coas misións pedagóxicas levando libros a lugares que eran de moi difícil acceso. En fin, cando a Coruña foi violada, decimada, porque lle aplicaron o mesmo que facía o imperio cando ocupaba, non? Un territorio libre, esmagaban aquel territorio e aplicaban a técnica de matar a cada 10 de 100 persoas, a 10 de cada 100 persoas. Iso foi o que fixeron en Coruña. É sintomático que un dos primeiros mortos era o libreiro de San Nicolás, da Praza de San Nicolás, Xoán Manuel de Irís. Pero nesa cidade violada, amputada, exilada, esmagada, teceuse, e aí ven esta marea, a maior rede, máis extraordinaria rede de resistencia en territorio ocupado, que foi o despertar marítimo, que foron quen en condicións, xa podedes imaginar que o país era un cuartel, un cárcere, un campo de concentración, e foron quen de organizar a saída e a liberación de centros de persoas, arriscando moitas moitos compoñentes, mulleres e homes desa rede, a súa vida. De feito, foron asesinadas e morreron, non? Eu penso que hai que deberíamos colocar nesta, digamos, nesta lembranza de futuro, nesta saudade de porvir, nun lugar moi central a memoria do despertar marítimo, porque esta marea é tamén, ten esa condición de despertar marítimo. Ben, xa que falamos tanto de mar, eu penso que temos que entender a marea atlántica como miles de dornas solidarias. As dornas zafan mellor no temporal que o Titanic, manéxanse, gobernanse ben, xogan coas ondas, non? Entón, temos que entender, eu penso, esta marea que ven tan de longe como unha marea solidaria de miles de dornas, mentres eles pelesan polos mellores camarotes do Titanic, parece que non saben que se está fundindo. Gracias. Eu nací na Libertade, na Segunda República. Vivín, ou xa, naquela república que foi roubada o 90% do pobo de todo o Estado. En esa república, foi roubada
los mercenarios. Porque tuvieron que nos pagaban. Entonces, quedamos todos bajo una dictadura férrea. Una bota que nos apretó y nos deitó, negó el derecho a aprender, el derecho a saber, el derecho a cultura. Esa tradición, desgraciadamente, ya está aquí. Hay mucha gente de mi edad que no sabe que nació en una república. Que hubo un golpe de Estado y bueno, hasta din que o sapo iscariote ese fue que tiene, hasta din que tiene que vivir otro. O sapo iscariote era Franco. Nunca era. Entonces, pues sí, yo claro, ahora estoy muy contento porque no perdí la memoria. Como decía Manolo, perdona mucho por desgracia, yo no perdí la memoria. Esos que perdieron la memoria, a que no les dieron cultura, son los dos que recuperan el poder para que contra ellos se atuvieran. Porque yo que tuve responsabilidad de cargo durante toda mi vida, nunca admití que un pobre ignorante me viniera a pelotear. Sentía vergüenza de mí mismo. Por tanto, eso es lo que quiero decir. Aquí ahora estoy muy contento. Y como sé que me puede faltar muy poco, pues eso, vivo. Nací en libertad, viví en dictadura y quería morir en libertad. Bueno, tengo que decir dos cosas. Primero, que son un emigrante retornado y segundo, que son de Katanga. Y cuando voté yo el año pasado, estaba espantado de la colonia y hoy estuve emocionado y tengo que decir que me veo totalmente arrastrado con esta manera. Bueno, me siento más arrastrado, pero que ven comentado mi hermano Manolo. A tradición solidaria de la colonia. Esa es la colonia de verdad. La colonia de Katanga, de Mayos, de Morelos, de gente solidaria entre ellos compartiendo todo, intentando seguir para adelante con poco que tenían. Así de clara. Esa es a Coruña. Y esa Coruña que creo que hoy aquí estamos defendiendo una vez más. Ahora que eso fue intentada, la última casa, no barrio los marineros de San Roque de Azora, esos marineros, como dijo Manolo, que fueron realmente ejemplares, na su solidaridad. Na su solidaridad. No tenían nada y lo tenían todo. Y de verdad, no sabemos a fuerza que tenemos a gente realmente solidaria de Coruña. No los abrigos de visones de Rúa Real. No a Coruña estúpida da Meiga Mayor, no. A Coruña, así de claro, joder. Somos a Coruña, podemos hablar claro. Pues recuperemos a nuestra Coruña solidaria, los mercados y los barrios. Y muchas gracias a todos y a todas por hacer que me sienta otra vez en la casa, de verdad. Muchas gracias. Bueno, estuvieron los compañeros hablando de la tradición, ¿no? La tradición es importante, ¿no? Tenemos que... Decía otro día el compañero Rodri que no somos coruñesistas, ¿no? Creo que esto es importante, recuperar también el coruñesismo, ¿no? Ese coruñesismo, como decía el compañero de Meiga Mayor o de San Juan Isbac, ¿no? Sino ese coruñesismo dos barrios, efectivamente, decía, de Monelos, de Irís, dos Mayos, etc. Y esa tradición tiene que servirnos para mirar para adelante, ¿no? No solo para estar ahí curando o saudosos, ¿no? Do que a Coruña foi, sino construir o que a Coruña será, ¿no? Y yo creo que esa intención é a intención da Marea, ¿eh? A Marea é construir unha cidade nova, é unha cidade xoven, donde caibamos todos e todas, é unha cidade que mire o futuro e que mire un futuro, como decíamos, sen exclusións, donde todos e todas nós construamos a cidade, ¿no? Que non este secuestrada polos Vázquez, polos Méndez, polos Rey, etcétera, etcétera, ¿no? A cidade dos García, dos López, dos Varela, dos Ferreiro, etcétera, etcétera. E sobre todo, esa cidade que mire para o futuro. Vamos a construir a Coruña ao futuro. E para iso, eu creo que isto é co que nos temos que quedar hoxe, non podemos, isto non pode ser mandar a 5, 6, 10 valientes a María Pita a que peleen, ¿no? Sino que esa xente que finalmente logremos colocar ali para facernos con ese poder simbólico que ben sabemos que non é o poder real, se vexan arroupados, se vexan empurrados por esa marea de cidadáns e cidadás da Coruña que traballen e que empurren para que podamos realmente construir a Coruña do futuro.